Vámonos con Andrea, veña. Ela é unha gran palilleira, cantadora. A cantadora sempre foi unha chica moi divertida, que sempre lle gustou actuar en todo. Cantos anos tiñes, Andrea, cando empezamos comigo? Tería 6. Seis anos, se estaba cantando, aprendendo a pelillar ela con as súas cancións a toda marcha. Chicas, para a batería, Estamos aquí cos nenos da escola, que con Andrea son un pouco como a flautista de Jamelín co tambor, van todos detrás. Unha data como os para nós é moi señalada porque foi cando o Prestige, as nosas costas encheronse de chapapote, gracias aos voluntarios e ao mar da nosa costa. Isto queda todo limpio, polo tanto, quero que Andrea, o día que vai a cantar, teña a forza suficiente que enche o escenario como o mar da Costa da Morte, como o noso mar. Solo lle pido que lle voten a que ela tea tranquila a relajada. Eso desea a súa madriña a todo o pueblo de Camelle.